María, un libro moi bonito, eh, a edición está moi coidada, un... e despois, <laughs> creo que... Un libro que... moi bonito e moi interesante, oh, É interesante, de claro, o que, o que iba a decir, para, para ter en conta, é coñecer os océanos, os mares, non? Pois no? sí, neste caso, o libro dos océanos, Que ameaza o mar, de Esther Gonstalla, é unha bueno, de traducción de Patricia Uxán Outeiro, e neste caso, a autora, o que... A ver, as verteduras de petróleo, a contaminación, a sobreexplotación pesqueira... Todo o que facemos eh, mal a humanidade. Todo iso, bueno, fixo que, que xa hai tempo que, que os océanos deixaron de ser a fonte de saúde, de benestar... Están en, pe, están en perigo. E, efectivamente. E nos, desde sempre, nos, me refiro aos humanos, sí, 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 sí. Eh, sí. vivimos do mar. Sí, sí, e sobre todo Galicia, Mar, efectivamente. Entón, eh a autora o que explica un pouco, bueno, eh aparte que Xaviches que era unha edición moi moi coidada, moi bonita con eh, os textos están moi documentados, de feito están apoiados pola, bueno, o meu alemán é malo, así que che vou a decir, uh, en pues o meu eh, ninche ven sendo a Fundación Alemá dos Mares. É eh, un é uh -huh. un o apoio científico desta de fundación e o que nos explica é eh, como todo o que nos facemos repercute no estado do mar e os cambios que produce no mar todo que, o que fai os humanos. Que, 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 que ven en no? contra nos. Entón, sobre todo, hai dividido en cinco partes que eu creo que deixan xa moi claro que é o... Leo... Mira, cambio climático, perda de biodiversidade, sobrepesca, explotación industrial e contaminación. E contaminación creo que nos resultaría moi interesante a todos lelo porque hai cousas que o mellor eh, facemos e nisiquera nos damos conta Mira, eh, leín que o fondo dos océanos a a, sí, a pesar de estar eso explotados e tal, están moi pouco investigados. É que, que o que di que, que que a pesar de eso de vivir sempre do mar, o océano sea, son os grandes descoñecidos. Si, sí, sobre todo o fondo. Coñecemos un millón máis as estrelas claro, que sí, que, que o fondo de que é eh, que a parte de recursos Eh, en principio, como era é un, unha zona moi oscura, onde parece ser que non hai que non hai animais sí, sí, e tal, sí, sí, pero descoñecemos claro. totalmente o fondo dos océanos e podemos sacar de partido. Eu hai pouco que li unha noticia algo así como que no 2050 habería máis kilos de basura nos océanos que de peixe, máis toneladas de basura que de peixe. Así que vamos a que ir algunhas ten... islas do do océano Pacífico nin sí. están feitas, xa sí, que son as sí. playas están están cheas uh -huh. de de plásticos, de bolsas de plásticos, desde aquí tamén vamos a decir que, que uh -huh. debemos utilizar outras outro tipo de bolsas para non contaminar, sí. reciclar e así axudaremos tamén a que o mar eh non este tan contaminado porque tamén e eh, os ríos, temos que outra, a ver se si sacamos algo de ríos porque os ríos son tamén os que sí, levan toda todo hacia hacia o mar. Pois xa saben, para coñecer mellor os océanos, eh poder protexelos, non se perdan este libro. Ademais vámolo a aconsellar para todas as idades, porque andas pesqueniños bueno, si o que podemos facer no, é que le, que ir explicando, explicando. as cousas. Entonces, sí. Podemos léelo uh -huh. e como ten moitos, moitas ilustracións e ilustracións moi significativas, eh, creo que hasta para os pequeniños pode servir, pois xa sabe, non o perdan, para coñecer os océanos e protexelos. <coughs>